como en tantos outros lugares, santuarios de Galicia, a nosa xente peregrinou. Peregrinou buscando un alento, sentir a fondo gratitude da nosa fé. Por queridos irmáns, nos aquí vimos para pasar un día fermoso, pero sobre todo vimos para encontrarnos a Virxe. E despois da súa asunción ao ceo, coida con amor nai a Igrexa peregrina pola terra.